Viaxar é unha forma de vivir. A viaxe da cabalo ou a pé, como fixeron sempre as xentes para ir ás feiras ou acudir dunha aldea a outra, é a forma de vida que os viaxeiros da luz temos escollido esta tempada para coñecer mellor as terras de Galicia. Viaxamos sendo fieles ao espírito dos viaxeiros románticos e ilustrados e tamén as verbas do peregrino Vicente Risco que escoitaramos na cea medieval a noite da nosa partida. Ti dis, Galicia é ben pequena. Eu digoche, Galicia é un mundo, é o mundo inteiro. Galicia non precisa turistas, senón peregrinos, almas abertas que se acheguen á terra con devoción e amor, e se dean a percorrela cos pés e cos ollos. Nos pusémonos a camiñar e a seren viaxeiros da luz con este espírito, coa paixón de coñecer Galicia e vivir nela aventuras. E Galicia vai nos tratando a modo, vai nos dando a súa paisaxe e as súas xentes xenerosamente. Ante os ollos dos que chegan ás presas, Galicia péchase como unha muller espida oculta o seu pudor. Pero se a viaxas devagar, ela vai abrindo as súas entrañas sen medo, sabendo que a súa intimidade pertence aos viaxeiros e aos peregrinos. Polas intimidades das cascadas, das fontes e dos camiños todos os que imos abrindo o noso paso, Galicia oferécese como unha terra pacífica e salvaxe a un tempo, chea de sorpresas. Tan pronto nos regala un xamón dos que xa non hai na taberna de Cachafeiro, como unha sesta a carón do regato Freixeira. Polas ladeiras do Testeiro, a serra que separa as provincias de Ourense e Pontevedra, deixamos o pacífico pobo de Zobra e levamos connosco a lembranza das tecedoras e daquela fonte de augas cristalinas. Dende as minas de estaño de Trigueira, saímos adiante cara a Millarada e despois de varios galopes ao vento, chegamos ao cruceiro de Tomonde, ás portas de Sabucedo, onde acordamos pasar a noite.
día amence cheo de néboa e frío. En Tomonde poñémonos en camiño en dirección a Sabucedo, onde nos gustaría ver as manadas de cabalos salvaxes que andan soltos polos montes de San Lourenzo. Abrigados na friase da mañá, topamos de camiño un grupo de xentes que van en busca das bestas. As xentes de Sabucedo e Quireza aceptan de boa gana a chegada dos viaxeiros da luz, así que xuntámonos coeles no corro e acordamos deixar por hoxe o noso camiño e quedármonos en Sabucedo axudando a xuntar as bestas. Reconfortados cuns grolos de augardente, poñémonos na mañanciña todos o conto. Eu xúntome cun vello de Sabucedo e mentres os máis xoves andan polo monte correndo tras as bestas, el vaime contando as tradicións do día de San Lourenzo, que é o patrón do seu pobo. Ese día, os mozos espertan a toda a vecindade repicando as campás sen compaixón e, ao tempo, perto do campanario, unha dúcia de foguetes silva no aire. Oye, esperade por eles e damos a volta para atrás, Servimos onta lá, non poden estar cara aí. Dunha maneira ou doutra, todo o que pode sube ao monte porque ninguén quere perderse estas correrías. Mentres aguanten as pernas, teño que vir a ver as miñas bestas. Confíame o home de Sabucedo. E de seguido, contame a lenda das bestas do santo. Resulta que dúas vellas, por causa dunha peste enorme que houbo no século XVI, ofreceran a San Lourenzo un cabalo e máis unha egua se quedaban sans. E como sanaron, así o fixeron, e deixaron as dúas bestas no lugar de Levagueiras Vellas, que aínda existe. Os animais marcharon ao monte de Montouto e ali criaron, e como eran ofrecidos ao santo, as crías eranche tamén do santo. E así foi como naceu a tradición, e todos os anos se collen as bestas do santo e se marcan cortándolles a punta das orellas. A tradición foise extendendo e hoxe as bestas comunais repártense polos montes do Cádavo, a Conla, o Souto e o monte de San Bieito. A véspera da festa, os mozos soben como hoxe a tentar as manadas e empurralas ata o campo do medio, onde se separan da manada os potros nacidos no ano e onde as bestas quedan a dormir toda a noite antes de levalos ao curro. O día seguinte de tentar as bestas e xuntar as manadas, lévanse todas ben escoltadas polos mozos e mozas e nesta ocasión, tamén por nós, os viaxeiros da luz, ata o curro onde se fai a rapa das crines ou sedas dos cabalos antes de marcalos a fogo.
Algúns destes cabalos son sacados das manadas e véndense. Os peores lévanse ao matadeiro e só algúns deles, os máis afortunados, recuperarán a liberdade e subirán de novo aos montes, a saborear a pureza dos pastos e a xuntarse coas eguas que, segundo das lendas, nas noites de claro luar, han de ser fecundadas polo vento. No monte vivirán as greas expostas á neve e ás xeadas, e, sobre todo, expostas a servir de mantenta ao lobo, que as merodea en canto chegan os primeiros fríos. Cando os cabalos están todos xuntos, o lobo non pode atacar. As bestas xúntanse en corro quedando o garañón no centro e deféndense a couces despiadadamente. Se ocurre isto, o lobo perde a guerra, pero se agazapa preto da manada e acecha en silencio ata que un potrillo ou unha egua quedan sós, e entón o potro ou a besta serven de alimento ao lobo. É a lei da vida. Cada inverno voltarán as neves e os lobos, e os potros terán que defenderse para chegar a garañóns, e as eguas buscarán a liberdade dos cumios máis altos e espidos para ser fecundadas polo vento nas noites de lúa chea.
Cando deixamos o curro dos curros, quédanos a tristura de abandonar as boas xentes de Sabucedo e Quireza que nos acolleron os viaxeiros da luz cos brazos abertos e compartiron connosco unha churrascada memorable no campo do medio. En Quireza levamos a lembranza dunha xornada imborrable e venturosa correndo polo monte tras as bestas e cortándolle as sedas. Anxo e máis eu imos feitos uns auténticos peluqueiros de bestas, pero a viaxe ten que seguir adiante e nesta etapa termonos proposto coñecer as terras da Pedra, labradas polo río Lérez. O paso pola ponte de Cerdedo, Fortes contanos da tradición que tiñan as mulleres de ofrecer os nenos na escuridade da noite. Andamos a camiñar pola terra de montes, Pedres, Serrapio, Caroi, terras de canteiros que forman os vals do Lérez e nas que a pedra e o millo domiñan a paisaxe. En todo canto miramos a redonda, aparece o amor dos canteiros a pedra e a obra ben feita. Aquí a pedra transfórmase en obra de arte ecolóxica para ser petroglifo, hórreo, paneira, muiño, ponte, igresa, cruceiro. Aquí houbo dúcias de canteiros, familias enteiras adicadas ao traballo da pedra. Teño un fillo canteiro moi lanzal e resalado. Ten coidado, Maruxiña, Maruxiña, ten coidado. Canteiriño pica e canta. Pica na ama do cura. Mentres ti picas na pedra, outro picará na túa. Sen dármonos de conta, saímos de Chamadoira e chegamos a Caroi, a aldea na que naceu un de nós, o Pepe Fortes. Chegamos cedo porque Fortes ten andado moito de neno por estes pagos e meteunos cos cabalos polos atallos e sorprendemos os canteiros traballando, cos punteiros e as macetas nas mans. Podense dar unhas picadas aí? Pode, cando queira. A ver se vai. A ver, vai. Dígame como ten que ser. Hasta furala para baixo, pode dar aí. Aí, Sí, pero agarra máis abaixo que se guarda. aí. E apretando ben isto tamén, antes se día na mão, fura o punteiro. Non é tan fácil, Non se nota. A ver. Está deita, vale, se non está deita. Bueno, Ese se lle fai algo de tía tamén comen aí, o jaco. máis ou menos. Estes canteiros de Caroi e de toda a terra de Montes teñen unha xerga para falar entre sí que chaman o latín dos canteiros, a verba dos buxas ou simplemente o verbo. Mentres nós disfrutamos da hospitalidade das xentes de Caroi que saen a recibirnos agarimosamente coas pandereteiras, Fortes vaise á taberna a ver se aprende a falar o verbo con don Antonio Fraiz e cos seus amigos canteiros. Sí, esa mampostería non se pode facer así todos os días, porque esas pedras hai que acopladas, xunta de masa que era pouca, ou poder ser ninguna, entonces a pedra hai que presentala, volvela a beixar, volvela a presentar, e ese problema. Hai veces que se acerta a primeira, pero outras veces o ollo tamén falla. Xa non se acerta así a primeira e dicir esta é que me ven acoplada a este sitio. Iso chamase paredes desconcertadas. Desconcertado, unha mampostería desconcertada.
Estaría Pero vai na levar os tifos. desconcertada que vai, que é tanto como decir concertada. Pero hoxe non hai. Ustedes saben o que decía Castelao dos muiños, ou dos, perdón, dos hórreos de Pedre. Decía que se lle vía ao día entre as doveras, decía non hai cousa máis tristeira neste mundo que ver o día. Algo era de que lle faltaban as espías. Por os hórreos, claro. Ese era máis recalcado. Máis recalcado. Sei que rompeu algo por aí. Eu creo que ese verbo que foi sacado polos propios canteiros para disimular cando viña o patrón, de falar de que estaba o patrón, ou de que tiña unha patrona boa, ou que tiña esas cousas. Ou capilla de patrona. Ou que Era viña- bonita. ou Bueno, tal. pero o importante do Para eso verbo... usaba aí Casolas un conto que contaba lá un que... Como era o Casolas? Que lle rumara a morrona. A locura. A locura. Ah, sí, Pero- sí, contexto. Non mates, e non xas piaches, piaste da concúa, cuscarilla na llega manches tapada. E traducido eso como é? Eso era un que tiña unha moza, non era, claro, nun pueblo fora, non tiña Estuvo en Castela. unha moza en Isto estado. foi en Castela, en Castela. E o ter moza en estado, pois ele foi á misa. O cura sabía de que os mozos do pueblo que lle querían zoupar, porque tiña moza en estado. Entón o cura sabía o verbo. E dixo eso. Que se me pasa da misa, que iba a romper a cabeza. O cura... E a xente do pueblo decía, Dios mío, pero que pode pasar? Este home o cura nunca fabricou desta forma. O cura era galego, era tratábase dunha cousa en Castela, non? E era, por tanto, Entón era para defender aos seus. unha alianza. Hombre, claro, era unha alianza, claro. Entón dixolle, Vaite que- vaite, porque senón xa sabes o que te van facer aquí. E o tipo viron nos salir, e de estampillas para